20 anos despois, Cambados volve a celebrar unha feira do libro. 10 librarías daranse cita esta fin de semana na segunda edición dun evento moi agardado polos libreiros. É como unha novedade outra vez, porque despois de 20 anos de sin feira, Cambados penso que necesitaba un acto cultural, que os libros sairan á rúa e que a xente estivera así tocando os libros, eso é fundamental. Depois hai unha serie de actividades para nenos fundamentales que dinamizan un pouco a vila. Os primeiros visitantes achegáronse xa a unha feira que comezou no día de onte. As librarías móstranse satisfeitas ca participación do público e coas ventas. Sí, eu penso que a curiosidade dos libros sempre provoca, non? Un incentivo, unas ganas de... Eu penso que sí, que son persoas curiosas. Os nenos están sendo as visitas máis entusiasmadas das mañás, todas as mañás están vindo centros e despois arrastran os pais polas tardes. Polo de agora, a maioría de visitantes foron os nenos e nenas dos diferentes centros educativos. Os libreiros agardan que a fin de semana se achegue máis público. Home, estamos empezando. Eu penso que todas as feiras, as primeiras edicións, complicado, non? Empezar con forza. Nosa ilusión ou a esperanza que temos é que, bueno, que isto vaya cundindo e que vayamos tendo unha experiencia positiva a todos e que a xente se poda chegar con ese ánimo, non? De descubrir libros e novedades. Nós supoñemos que no fin de semana habrá máis intensidade de público porque a xente ten máis tempo para vir a visitar a feira, entón de momento está así un pouco como máis tranquila a cousa. Ademais dos 10 expositores de libros, tamén se están levando a cabo diferentes actividades. E todo o que se fai sempre benvido, de todo tipo, talleres de manualidades, de traballos con plantas, con frutos, todo está benvido porque todo está nos libros e todo ten cabida, incluso a música. Eu penso que a música, o teatro, todo o que son as artes, sempre son moi estimulantes para unha feira do libro. A feira estará aberta ata o día 22, o venres en horario de mañá de 10:30 a 13:30 horas e de tarde de 17 a 21 horas, e o sábado pola mañá de 11 a 14 horas e pola tarde de 18 a 22 horas.